O PSOE elevará o próximo pleno a disolución do INORDE a súa incorporación a deputación, porque, segundo asegurou Álvaro Vila, non ten autonomía e o seu financiamento é do organismo provincial. Desde o punto de vista da eficiencia administrativa, isto nos permite centralizar as funcións e eliminar duplicidades, mellorando a coordinación e a asección e, ao mesmo tempo, eliminando organismos públicos con competencias similares. os trámites, os trámites e simplificamos, os procesos tanto para os cidadáns como para os empleados públicos. Con respecto ao control de transparencia, o absorber ou integrar neste caso un ente público nos permite unha supervisión máis directa e un maior control das súas actividades, mellorando a rendición de contas e a transparencia da xestión pública. O facilitar o control dentro dun único órgano fiscalizador repercutimos nun maior rigor na avaluación no uso dos fondos públicos. Tamén buscamos unha modernización e digitalización do mesmo. O voceiro socialista suliñou que, ademais da súa dependencia económica da deputación, o Inorde tamén está supeditado administrativamente e operativamente a Corporación Provincial. A aportación en 2024 da Deputación de Ourense e Norde ascende a 2.369.000 euros sobre un orzamento total de 2.856.000, sendo mínimos os fondos que capta doutras administracións e proxectos comunitarios, estatais e europeos.